Bueno, en primer lugar, moi boas a todas, pero principalmente aquí a protagonista, non hai como ter unha amiga famosa que se queda nun cantado. Estou que xa parece que soy la amiga de la famosa. Pero, bueno, esto es un mundo, y vamos a viaxar, como decía la amiga anterior, vamos a viaxar por la vida de Nieves. Entonces, bueno, pues, boas tardes, Nieves. Boas tardes. E estamos debaixo deste castiñeiro, porque é como se fora un castiñeiro, que é a cultura galega, que é a casa de todos e todas, e imos logo a falar desa viaxe polo mundo de Nieves, e comenzamos por la nenez, se queres. A ver que se ocurre contar. Pois empezamos por a primeira viaxe que fixen, que foi nos brazos da miña nai, dende Fornelos de Cova a Quintela do Pando, que habrá como 12 ou 13 kilómetros, camiñando porque non había carretera, cruzou un coro e foi como salir do Xardín do Edén, entrar no Xardín do Edén e subir ao ceo. Para min foi unha subida ao ceo, salir dun purgatorio e chegar ao ceo, á casa da miña avoa, que foi a mentora, a persona que me formou, que me forxou e que me transmitiu todo o seu saber. A verdad que sempre que falamos, falas de avoa, non? Que é algo que nos une, porque eu tamén criei-me un matriarcado con unha avoa. É unha cousa que falamos a miúdo, non? E sempre está presente na túa vida e foi a persona máis importante, non? Foi a persona máis importante, pero sin dubidalo, a miña avoa. Deu todo por min, despois de haber criado a 7 fillos, sin posibilidades, o sea que tampouco había abundancias daquela, e criou a 7 fillos de 10 que tuvo, porque os outros morreron, e despois facerse cargo dunha neta que ela tiña 50 anos, que era o que me levaba, e facerse cargo dunha neta así tan pequeniña, pois tiña que ter un amor moi grande dentro do corazón para poder facer unha cousa desas. Entonces, bueno, os meus pais non tiñan moitas posibilidades e ao final, pois, quedei a vivir coa avoa. E a avoa foi a que me enseñou os primeiros pasos, pois a que me levou á escola. Había unha maestra ali en Quintela do Pando, que a escola era en Quintela do Pando. Había unha maestra que, bueno, era dali dun pueblo do lado e sabía ben o traballo que había que facer no campo. E sabía do traballo que tiña a miña avoa para facer no campo e para cuidarme a mí. Entonces díxolle que eu tiña 3 anos daquela, e díxolle, tú trae a rapaza á escola e así, mentras tanto, pois tú podes facer os teus traballos. E así foi como daquelas que os rapaces non empezaban a escola hasta os 7 anos, me parece, eu aos 3 anos empecé a ir á escola coa aquela maestra. E foi unha iniciación, eu que sei, de sentirme parte dos rapaces dali da aldea, pois facíame ver como que eu era maior e estaba na escola, sendo tan pequeniña. Gustouche a escola sempre? Sí. E, bueno, pois a maestra portábase moi ben comigo. Eu supoño que sería moi rebelde, pois como todos os rapaces daquela, pero xa desde esa época empecé como a ver a diferencia entre os rapaces e as rapazas. Notábase? Notábase a diferencia porque
os rapaces salían ao recreo a xogar ao balón, e mentras as rapazas quedaban na escola a bordar ou a facer traballos así. O sea, que aquelo sí que era machismo total. E, bueno, e a mocedade, que tal? Unha vez que xa empezas a mocear un pouco, que tal era en Quintela do Pando a mocedade? A ver, eu meteronme na mocedade porque nas aldeas entrabas na mocedade cando pagabas, cando empezabas a pagar para a festa. Pagaban os mozos e as mozas, e cando te metían na mocedade, pois era como que, ostras, xa son mozos, entón pagaba. Bueno, pois a mí meteronme na mocedade aos 14 anos, porque ali había pois xa pouca mocedade, porque habían emigrado, e entonces había que entrar na mocedade para que houvese presupuestos para facer a festa. Entrei aos 14 anos. Aos 14, sí. Xa, bueno, gustábame algún mozo dali da aldea. Aí me preguntar eu que pasaba con os namoros. Sí, gustábame. Para min era o mozo máis guapo da aldea e do mundo. Bueno, na festa dos Reyes, cando se acababa de cantar os Reyes, cantaba os Reis, sí. Cantabas as Reyes polas casas e despois ibas a facer o petitorio. Exacto, o forno do concello. O forno, sí. Bueno, pois ali facíase, ao acabar de facer a comida e tal, facíanse as cédulas, que era meter os nombres das mozas nunha gorra e o nombre dos mozos noutra gorra. Isto só pasaba en Quintela, pasaba máis sitios. E unha man inocente, un rapaz ou que fose, metía a mão, sacaba o nombre dun mozo e o nombre dunha moza. Pois esa parella quedaba emparellada, a ver, virtualmente, pero estaban obligados a bailar o primeiro baile de cada festa que fosen, e daquelas íbase toda a mocedade xunta ás festas, pois quedaba obligado a bailar o primeiro baile con esa moza. E houbo casos que esa parella, no meu caso, no teu caso, foi a persona que me gustaba. E a persona, o primeiro novio que tuve, e o novio co que me casei. O sea que as cédulas aí fixeron unha función. E despois, con este mozo... Seguín con ese mozo, bueno, a ver, tampouco podía nin salir a festas con el solo, nin nada, o sea, era moi seria a cousa. Non se podía andar de juerga como agora, bueno. Pero, bueno, por circunstancias da vida, con 16 anos, tuve que marchar para Madrid. É a parte da emigración que é máis dura, non? A máis dura para ti. O máis duro porque con 16 anos eres unha rapaza, o sea, non estás nin formada, nin... Estás metida, pois, ca abuela. O sea, para min pareceme unha injusticia moi bárbara que un rapaz con 16 anos teña que marchar a traballar de empregado do fogar. O primeiro desilusión que me levei foi cando me mandaron poñer a mesa o primeiro día e fun e puxen a mesa para a xente que estaba habitando ali e o meu plato. E dixeronme, sobre un plato. Fortísimo. E eu dixenlle, pois, pero non somos tantos, e dice, non, é que usted come na cocina. Eso é fortísimo. Pois sí, foi moi duro, porque, bueno... Canto tempo estivestes en Madrid, non? En Madrid, sí. Estuve hasta os 19, que foi cando me casei. Casaches ali ou aquí? Non, casei en Quintela do Pando. Já decidiches que non querías seguir? Non, despois, un irmán do meu home habíalle tocado a lotería e quería coller un ano sabático e tiña un bar que daba tapas e cosas así, bueno. Entonces, collemos o meu home e eu, o outro día da boda, e marchamos para levar o bar do meu cuñado. O mesmo día da boda? Foi outro día da boda. Outro día da boda. O sea que non houve viaxe de novio? Non, non. Bueno. Fomos, o sea, estuvemos ali
hasta que tiña que nacer o meu primeiro fillo. En Madrid. Naceu primeiro... Tiña que nacer. Tiña que nacer. Sí. Entonces, eu dixen ao meu home que os meus fillos quería que foran galegos, que naceran en terra galega. Fantástico. Arrancamos pa Quintela, pa casa da miña abuela, donde nunca debera haber salido. Non. Viñamos no mes de julio, e o día 2 de agosto naceu o rapaz. Sí. O maior dos. O maior. Bueno, estábamos eso na casa da abuela. Pa Madrid marchamos sin nada, o sea, nada, e cando volvemos, casi sin nada, porque pagamos o coche co que sacamos no bar, pagamos o coche que mercáramos, un coche novo, e o ajuar do rapaz. Xa. O sea que viñemos para casa da abuela e a abuela era a que corría cos gastos da luz, do teléfono, bueno, o teléfono creo que non había aínda ali. A boa era o mellor do mundo. Si, foi pois eso, a persona que lle debo o que son hoxe, o pouco que son, debo yo a ela. Eres moito. Entonces foi a volta á terra, despois da emigración, a volta á terra. Que é a terra para ti, Nieves? É o máis grande, é de onde vimos e onde vamos ir cando xa marchemos, é a terra, o sea, a terra é a que nos dá de comer, a que nos mantén, a que nos transmite a enerxía que temos, porque hasta o punto que hai veces que encontrome fatal, eu que sei, por cualquera dolor moi grande de cabeza ou que sea, eu o que quero é marchar cas ovellas po monte e é donde eu me relajo, é donde como que, sí, pois como que a terra é a que me bota esa, que me dá esa fortaleza de supervivencia. Cando falamos, como sempre, que aquela historia de que empezaches con unha navalliña a tallar e facer personaxes, a principio eran para os nenos, non para teus nenos. Si, ao primeiro empecé facéndolle xoguetes, porque, bueno, a economía familiar non era así moi boa, entonces sabía que eu non quería que eles estivesen sen os xoguetes que tiñan os demais, e facíalle os xoguetes, os que podía, de boa maneira. Foran ali a facer un programa sobre as ovellas, da televisión española, e viron o meu fillo ali con un puñal e non sei que máis tiña cavando na terra, e preguntaronlle a ver que lle fixera aqueles xoguetes. E dixolle a miña nai, e dixo, ostras, entonces foi a reportera, que se chamaba Cecilia, e díxome, de verdade fixeche tú ese xoguete? E digo, sí. Dice, ostras, pois tiñas que seguir facendo porque salenche moi ben. Tiñas que procurar facer outras cousas. Con a navalliña? E ca navalla, sí. Os xoguetes de madeira con a navalliña? Sí. De onde sacabas? Que madeira? Con carballo? A madeira de todo. De todo? A máis sinxela de traballar é o abedul. O sea que si tiña un trozo de madeira sin forma ninguna, o sea, un taco de madeira, ou para facer carezas, ou para facer unha peonza, ou cousas así, collía de abedul, o sea, collía a madeira. Madeira, para formar blandiña. Exacto, cortada en boa lúa, na lúa menguante, e entonces escollía a madeira que a mí me gustaba. Escollía tamén nogal e cereixal, que é moi bonito, pero o normal agora, cas figuras que fago, pois escollo... Cantas figuras fixetes? Sobre 700 figuras. Cantos anos levaron estas? Bueno, toda a vida. Levaron desde que empecé cos rapaces... Conservas as primeiras tamén? Sí, algún. Algún habín por aí. Hasta que morreu a abuela. Despois? Non, despois empecé con outra... Con outro tipo de historias, sí. Porque, bueno, eu que sei, eu sigo vendo
Cando hai un... Cando ves unha carballeira, un Exacto, souto de tal, exacto, enseguida cuando- estás vendo a figura, non? Claro, porque é a madeira que, o sea, a forma da galla pide o que vai a salir Pide, dai. sí. Pero eu sigo vendo, Sí. cando podamos os castiñeiros ou vou polo monte hai O unha pico do Bouzo. no pico das Bouzas. Pico dos Bouces, é verdad. Pois sigo vendo, pero bueno, xa a navalla tira da mau e a mau está moi forzada de tanta navalla e De outros tanta traballos navalla, sí. que hai que realizar. Outra cousa que sempre vexo, que vemos todos, que ese amor por os animais, a parte das ovellas, das cabras, os burros tamén se gustan, Sí. e os cans. Unha anécdota, contar unha anécdota dunha burra. Ali un veciño tiña unha burra e as burras e as vacas na aldea prendíanse, o sea, levaban un cabeceiro e unha corda, no caso da burra levaban unha cadenilla e prendíanse á noite, chegaban ao curral e prendíanse nunha presión. Chamábase presión nunha corda, o sea, nunha argola, pois prendíase coa cadenilla. Pois a burra caiu na presión. O sea, meteu a perna por entre a cadenilla, caiu así e rompeu o pescozo. E chamaron ao veterinario e o veterinario dixolle isto non hai nada que facer porque ten o pescozo roto. E habería que inmobilizarlo e non hai forma como se sujeta a burra e como se vai a aguantar. Entón dixenlle eu ao veciño, pois se a burra cura inmobilizándolle o pescozo, jolín, pois iso é fácil de facer. Dice, logo como? Pois con unha máquina de coser sabes, o que leva por riba a máquina de coser, a fundo, como se chama? Bueno, de madeira, que son de madeira rígidas. Exacto. Bueno, pois metémoslla no pescozo, a burra quedou aí inmobilizada e despois colgámola con unha manta, un cobertor doblado e colgouse polas dúas esquinas, a burra quedou de pé e o pescozo dereito. E aos 2 meses volveu o veterinario e como que alucinado. Bueno, isto é demasiado. Sí, de verdad. Esta muller vale para todo, a verdade é que sí. Eso foi unha... que despois a burra era caraba as patatas miñas, a ver, a que lle apañaba as castañas, o sea, que a burra seguiu moitos anos. Al final, moito de sí a burra. Os animais sempre agradecen. O sea, que pobriña, que librouse de morrer. De morrer, pobre. Outra cousa que, pola mañá, algún comentario que fixeran hoxe das beceiras, non? Vos ali tiñas beceira. Cando viñemos de Madrid, ainda había... Bueno, igual non. Antes de marchar para Madrid, ainda había beceiras. Sí, e despois cando viñemos tamén ainda había. A miña abuela tiña 18 ovellas polas que gardaba 4 días, porque gardábase por cada 5. O sea que 5 por 4, 20, pero si tiñas menos, tirabas o redondeo para arriba. Entonces íbamos 4 días cando che tocaba, o sea, o resto dos días non ibas porque iba o resto da xente. O sea, de verdad que era moito millor. Sí, claro, máis cómodo. Porque a persona que se encargaba e lo demais podías facer outras cousas. Exacto, e tiñalo ganado igual e sacaba... Brandeiros. Exacto. Bueno, pois a beceira estuvo hasta máis ou menos por 84 ou así. E despois foron... A xente que quedaba era maior e foron vendendo e ao final quedeime sola con ela. Outra cosa que sempre falamos, como era a xente tan comunitaria, como facían as mallas conxuntas, as segadas, as carrexadas... A seitura facíase en conxunto, facíanse, pois, como se foran cooperativas, igual. Facíase primeiro a dun veciño, despois os outros todos para o siguiente, hasta que se acababa. E despois empezábase a carrexa. A carrexa igual. Como había familias que tiñan solo 2 vacas, e para facer a carrexa hai que poner 2 ou 3 parexas. Entón facíase en conxunto. En conxunto, todo comunitario, era unha aldea absolutamente. Exacto. Pois facíase a carrexa
E despois a malla. Sí, mallaban con mallo. A ver, eu non acordo a mallar con mallo. No. Acordo a mallar con mallo Ver a outros, porque a o mellor. meu abuelo Mallaba con mallo. mallou cun mallo que botáramos unha leira de cebada e a cebada o maquinista que iba a mallar cunha máquina co tractor, Sí. pois non a quería mallar porque, bueno, decía que lle deixaba as ganas nos filtros, Sí. bueno, como se chama? Ti non chegaste a con mallo, pero sí viches Pero teu vin avó. traballar o meu avó, sí. Eu traballei con, o sea, eu Sí. aprendín con Con el, el. e ben o vin facer. A meda na aira era unha festa. A meda facíase, ao millor, en cada aira facíanse 2 ou 3 medas de varias personas. E o que era a festa era cando se mallaba. Cando se mallaba. Pois xuntabas a aldea toda, tamén o mismo, empezabas a mallar no fondo da aldea, Sí. e iba a aldea toda a axudar a mallar. E despois, nas mallas, Sí. pois dábase bebidas, e dábase galletas, e sí. chourizos. E tamén as muiñadas, era un muiño, tamén comunitario. O muiño, non, o muiño tiñamos que ir a outra aldea, porque o que houbo ali na aldea, eu xa non acordo nin a velo, o sea, ese sí que non o acordo. Sei onde está, que está soterrado, pero eu non acordei a mallar ali, o sea, a mallar, a moer. E forros? Pero... Era fornada comunitaria? Sí, sí. Pero íbamos ao muiño, cargábanche a outra aldea, e había que ir, cargábanche o centeo na burra, eu marchaba ca burra, que debía saber o camiño, porque eu era unha rapaza e, imagínate, e iba ao muiño a Santa Mariña da Ponte, que é outra aldea, e despois cocíamos. Pedíase a vez, porque había un forno coa aldea inteira, pedía a vez para cocer, dábanche o formento, a masa nai, que lle chaman, e facía a masa, e da túa masa deixabas outro cacho de formento para a siguiente que cocía. Ese era o auténtico. Exacto, a masa madre, era a levadura máis auténtica que existe. Outra cosa que tamén me contaches alguna vez é que os contos, non? Os contos de la lareira, pero que chegou un momento que ti facías os contos a teus fillos. Eu facía ao meu xeito. E como eran? Si quería que, pois eu que sei, darlle unha lección de que hai que respetar as árbores, que son o máis grande que hai no mundo, porque cando un árbol... Eso escribíalo para que eles tuveran uns contos feitos por ti. Exacto, exacto. Isto é tremendo. Escribíalle, pois eu que sei, sobre castiñeiros, sobre un can que se perdeu... Os cans sempre, sempre. Os cans son, eu creo, que os compañeiros máis grandes que ten unha persona. O sea, a fidelidade máis grande que vin eu na miña vida hacia a miña persona foi a dunha cadela, que deu a vida por min. Si, me contaches eso, quedei sorprendida. E logo fixestes allí un dolme. Esa que ti fixestes o dolme, tumba que é un dolme? Sí. Como se chamaba a cadela esa? A cadela chamábase Lassi. Eu levaronme ao hospital, estuve máis tempo do debido, e a cadela non comeu máis, nin bebeu. Hasta que volveches, Non, morreu antes. Morreu antes, Dios. O sea, deu a vida por min. Sí, por culpa miña. Tremendo. Bueno, vamos a cambiar de registro, porque senón vamos a chorar. E nosotros ante un can... Bueno, fixeronlle os meus fillos un dolmen... Un dolmen maravilloso. Que é a tumba da cadela. Pero isto como pode ser? Isto non... Isto como pode ser? Sí. Vamos a falar de entroido, porque é algo que vosotros ali decís entruido. Entrudio. Entrudio. Porque en cada lugar de Galiza vamos aparecendo con distintos nombres. Unha das cousas que nos une é o entruido. O entruido foi que nos uniu. Porque cando eu expuxen unha exposición de mascarados, pois ali estaba Nieves tamén. E cando cheguei a súa casa había aquilo que ten ali, aquel tótem que quedou tremendo. E logo a cantidad de máscaras que fixestes e de pantallas. E de pantallas. Bueno, a ver, eso é... Contame un pouco como era o entroido antigamente. Antiguamente as mulleres estaba mal visto que fosen o fulión, porque decían que as que iban a tocar o fulión
que eran moi lixeiras de... Bueno, que estaba mal visto, que as mulleres debían quedar na casa ou cando chegaban á bodega era que sacaba a xarra e a que daba pois, as galletas ou o que dese para que todos beberan. Pero bueno, co tempo isto foi mudando e agora as mulleres, pois se non tanto, igual tanto ou máis como os homens. Hai cantidad de mulleres. Hai cantidad de mulleres e que o levan moi dentro. Exacto, levan moi dentro. Lo levan dentro. Unha cousa que noto en Viana do Bolo, non? Porque é un sentimento, non é unha cousa normal, non é ir a un troido a entroigar como cualquier outro sitio. Non é carnaval. É un sentimento e ali a xente vive absolutamente toda unha cousa profundísima. O sea, eu quedei completamente sorprendida del sentimento que teñen tan profundo polas máscaras. É que non é só polas máscaras, sino por todo. O fulión, todo é en conxunto. O fulión é unha forma, cada aldea ten o seu sonido diferente. Eso é algo interesantísimo. Cada aldea seu sonido diferente. Claro, cada aldea ten o seu son co bombo e caixada. Eu escoito tocar un fulión e digoche de que aldea é. Claro, eso ya é o máximo. Pero eu é todo. Dentro dun entroido, eso é o máximo, saber de onde é cada un. Sí, claro, pero eso eu é toda a xente da vida contana. Toda a xente, é increíble. Os de Viana do Bolo son distintos a todos. No, eu creo que eso xa foi de toda a vida. De toda a vida, mamámolo así xa. Levámolo a la sangre. Exacto. Aí está. Unha cousa que quería preguntarte respecto ao entroido, as comedias do entroido, como era isto? Ali, na nosa aldea, chamábase fuliadas. Fuliadas. É como unha representación teatral escrita en verso con sátira, o sea, falas o que pasou durante o ano, pois con sátira. Meténdote ca xente, con as cousas que pasaron. Claro, exacto, que sea simpático, pero ao mesmo tempo que vas dicindo, botas algunha patada que outra, que son verdad. Claro que sí. E logo xuntábanse comidas típicas. Ibase dun pueblo a outro. Exacto. Hai que ir de pobo en pobo, este ano vamos a todos, porque facemos unha ruta gastronómica. Eso. Quintela iba normalmente a Fradelo, bueno, iba tamén antes de que o encoro cubrira a Santa Marta e Volado, pois iban eran máis hacia Santa Marta e Volado, pero desde que o encoro cubriu, pois claro, xa o mesmo ca Beceira, cando tiñamos Beceira, pasaba o mesmo tamén, porque tamén importaba, non? Pois a aldea de Santa Marta e Quintela xuntaban as Beceiras e facían trashumancia a Serra de Queixa. Fíjate, que eso é increíble. Exacto, e sin embargo, desde que veu o embalse xa non se fixo, claro, les corta. Santa Marta xa non había nada, o sea, que quedou debaixo da auga, o Volado igual. Entón, Quintela, como xa aproveitaba o terreno de Santa Marta, pois xa deixou de ir á serra e perdeuse supoño co dereito ou non sei. Outro tipo de festas que tamén tiñades ali, que recordes, non sei, esa zona de Pixeiros que hace tamén unha festa de viño, por la zona vosa non? Non. Por la zona non, pero en Quintela, por exemplo, tocaban a gaita ou en festas normales, bailaban. O aviador. Aviador? Quen era aviador? O aviador de Quintela. Hostia, este non o veo nunca falar. Sí, non me contaste. Aviador de Quintela é novo, Non, hombre, ese... É unha premisa. Deste non sei. A ver, era o gaiteiro da aldea. Chamábanlle o demo e o aviador. O sea que sin comentarios. Xa sabemos. Bueno, pois este foi a guerra con 18 anos, voluntario, a legión. E cando veu da guerra, pois algo deixara por ali. Bueno, el dixo que quería volver a onde estuvera na aviación, e que quería volver ali, e que iba a facer un avión. Sí. Un avión? Sí, fixo un avión. Bueno, pois... E fixo un avión? Fixo un avión. Isto decía el. O sea, eu coñecín ese home e contóunolo el.
Bueno, pois fixo o avión, cando acabou de facelo, meteu víveres, meteu pan, chourizos, xamón, viño, un garrafón de aguardiente, Eso que non falta. e botouse, o sea, emprendeu o vuelo, e ao chegar por riba do castelo de Viana, pois empezou a perder altura. Ostras, dice, vou empezar a soltar lastre, a tirar as cousas que máis pesan. E o único que deixou dentro foi el aguardiente. O garrafón de aguardiente. Pero, ao final, quedou nin garrafón de aguardiente ni nada porque se estrellou. Bueno, a realidad... Morreu? No, eso contaba él. Pero a realidad foi que fixe un avión, de verdad, e botouse a voar. Pero... en picado. Lo que non pasa en Viana non pasa en Xa cho digo. Eso desde logo. E de aí lle quedou o aviador de Quintela. Chamaban yo Demo porque tocaba a gaita... Ainda vive? Non. Tocaba a gaita que era impresionante. O sea, tocaba de oído, que non había estudiado en ningún lado. E pa min foi o millor gaiteiro, nin Saibane, nin Naide. Pa min foi o millor gaiteiro que houve no mundo inteiro. Unha cousa que tamén te quería preguntar, os brindos. Se as festas facíais brindos ou regueifas. Algo polo estilo a regueifa. Eso pudo influir, esos brindos e esas regueifas, pudo influir despois para teus versos, os comezos dos versos? Eu creo que sí. É que é a raíz. Sí. Porque cando se facían os convites eran cando se casaba un matrimonio, o sea, unha parella, invitaban os amigos máis cercanos e a familia. Pero despois, dali a un mes ou ao ano ou así, facían un convite para a aldea inteira. E era no Teleclub. Bueno, temos un salón grande ali na aldea e ali xuntábase a aldea inteira. O primeiro empezaron dando viño e pan e sardiñas. E despois xa se empezou a dar máis historias, pero que o bonito da tradición era eso, facer a invitación ao pueblo inteiro. Pois nesas reunións, nese convite, era onde os señores da aldea, normalmente os homes, facían os brindos. Facían os brindis. Brindis, que llamabais vos. Brindis. Es que en cada sitio hai... Claro. E sempre, pois, ca picardía, ca picaresca... Dando aí un puntiño. Exacto. Pero sempre rimándose con rima igual con a regueifa. E iso tamén axudou que despois ti, a lo mellor, al facer isto... Sí, por eso é tan sencillo facer rima. Pode ser, por eso te resulta máis. Sí. Porque te salen como unha cousa... A poesía túa tamén é tremenda. Es que esta vale para todo. Unha cousa que tamén quería preguntarte, porque onte hoxe falaba unha rapaza aquí que estaba que recuperara o ciclo da lá. Había tecedeiras en Quintela? Había dúas casas que tiñan o tear, ou tres, había tres casas que tiñan o tear. Plantaban liño, había liño, a miña abuela plantaba liño, pero eu non o vi xa. Pero sí que me contou como... Claro, e eu teño apeiros, algúns apeiros que están guardados. Sabes se había fiadeiros onde se xuntaban... O fiadeiro, a ver, chamábase fiadeiro, en Quintela chamábase fiadeiro ir o xuntarse nunha casa, un grupo de mocedade ou xente maior, ou decían ao acabar de cenar, eu vou co fiadeiro para a casa de tal. E aí era onde se contaban os contos de medo, contos de risa... E despois eran os que tú aprendiches aí e despois facías os teus. Claro, a xurdir. Unha pregunta, houve tasca, taberna, cantina en Quintela? Si, houve unha cantina, pero eu non pude entrar. Non, por que? Pois porque as mulleres estaba mal visto que entraran á cantina. Eso sí que... Pero eu xa acordo sendo eu moi pequena. O sea, despois xa non houve máis. Desde que empezaras a hacer os xuguetes para tallar, para ir tallando con a navalliña os xuguetes dos nenos, despois como fixestes o paso para aumentarlo a esas pezas grandes, a algunhas pezas que tes que se sorprenden? A ver, Houve algún proceso que ti... Sí, o pensabas ou salía no momento?
No, o entrudio é unha cousa que a min me Te motiva, regule que tes moito, dentro. a levo dentro. Ese sentimento que exacto. falamos. Entonces os meus fillos, pois sobre todo o maior, pois gustaballe moito o boteiro, e tiña 10 anos daquela. Pero comprar un bote, o sea, o traxe de boteiro e a pantalla, eso ni de coña. O sea, nin tiñas quen xo fixera, eso o había, tampouco había tanto diñeiro como para comprar eso. Entonces eu, un día que iba cas ovellas polo monte, vin así, iba andando e de repente vin como unha cousa que tiña un ollo e me miraba para min. Ostras, digo, madre mía. Fixeime ben e dei así co pé e era a mitad da careta dun boteiro. Anda, que tes que dar ali? Unha casa que esborrallaron E que e tiraron o cacho da careta foi ca basura a tirar. Entón eu collina e xa o meu home e o meu fillo foron a cortar un cacho de bedul e fixenlle a primeira careta de boteiro ao meu fillo. E a raíz de aí, pois, seguín facendo caretas, máis caretas, en pequeno, en pequeniño, e fixéramos unha carroza para ir a Viana, toda cuberta, iba a cabina do tractor, toda cuberta de caretas de madeira. E atrás iba o oso que teño feito de orizos de castiñeiro, e un peregrín feito de bullacas dos rebolos, que xa sabes cual é. E o fillo pequeno e outro rapaz iban vestidos de pastores, asando un chourizo na carroza. E o meu fillo maior e o meu irmão foron de boteiros, co primeiro traxe e as primeiras pantallas que fixen eu na miña vida. O sea, a pantalla do meu fillo era o sistema solar, o sea, era o sol, a lúa e as estrelas, e a terra. E o outro era, seguindo o estilo de Viana, o sea, das que había en Viana. E despois a raíz de aí, pois xa cada 2 ou 3 anos facíalle outra nova e facíamola en conxunto, o sea, non era traballo non solo, sino que eles o Iván a veces diseña o dibujo, o sea, o fillo máis novo, por ese dibuxo que fai o Iván, solda, fai cos ferros como se dice? Bueno, a pantalla, pero armación. E despois picámoslo papel, que tú ven ves como van, tupidas de papel, e despois pego eu ese papel. Claro, é absolutamente artesán. Claro, sí, pero é un traballo en familia, o sea, que non é só feito por mí. Esa parte é comunitaria vosa. Non, é do grupo da casa. O sea, eles pican papel, axudan a picar papel, o meu home tamén, que é raro, pero bueno, tamén me axudou a picar papel. Moi ben. Iso é importante. E é un traballo en conxunto. E facemos as pantallas, todas as pantallas que facemos, levan un significado diferente. O sea, facémola con un significado. Non lle pomos aí o papel porque sí. Para vos é moi importante. Moi importante. O sea, é ver cando o meu fillo ou outro boteiro cualquera levanta a cabeza para arriba é ver alzar un ser mitológico que se transforma, o sea, o rapaz ou o viringuelo que vai dentro, que hai veces que son os rapaces delgadiños e collen 17 ou 18 kilos así para arriba da cabeza, se non se transformara nun ser especial, con masa, rompería o pescozo, correndo, porque tú veis as carreiras que ten. Sí, é tremendo. E os saltos. O sea, que é magia pura. Sí, magia pura. E eso está. Entroido é maravilloso e é o que nos une tamén. Unha cousa que quería que me contaras esos libros, non? Porque todos os días pones nas redes
un poema maravilloso, unha fotografía, porque tamén eres moi boa fotógrafa, cada vez mellor, además. Eso dices tú? No, eu cada vez é menos. O que digo é que me encantan túas fotos, me encantan os poemas. Moitas veces digo, esta muller, que sentimento ten en esos poemas, non? As fotos... Te basas en cada foto claro, para facer o poema. Sacolle a foto o que me chama, o sea, non saco unha foto así Non por porque sacar, a sino que busque, algo que tú sino naquele algo momento... que me chama nese momento, e son as mellores, Sí, as que te... as que tú ten ben non sabes, algo detrás. a que che dice, ostras, sacalle esa foto enseguida, pois esa é a mellor. Pois despois esa foto, sobre esa foto escribo, sobre o que me dice, o que me dixo antes de facela e o que me transmite ela. E moitas que falas das mulleres. Porque as mulleres, inda hoxe, sigue habendo moito machismo. Inda aunque pareza que non, sí que o hai. Non tanto como antiguamente, pero sigue habendo machismo. Se as mulleres mismas non tiramos por nós, entonces quen vai a tirar? Somos nós as que nos temos que empoderar. Non sei. Non sei que vai a decir. Fantástico. Eu creo que se alguna cosa máis quere contar, pero estamos aí, non sei como estamos en hora. Tenemos un poquinho. Pois, ela, por exemplo, aparte de estar en as redes, colabora tamén con... fala moito con Radio Cornellá. Incluso colaboras... Sí, na revista... Na revista, incluso... Sí. Bueno, é xente que me colleu un cariño especial, sí. Moi boa xente os de Radio Cornellá. Pero, bueno, que... E logo, pois, sabemos aquí, en toda que cantidad de vídeos e de... calquer día fan unha película inteira, Isto ten que ser. Hai que hacer unha película que se xa... Non, que va. Eu son nin máis nin menos que cualquera das mulleres que hai aquí nesta sala. O sea, cada unha ten a súa... O sea, cousas que fará Rosa ou Lucía ou cualquera das... Tú, todos somos iguales. Cada un, exacto. E todas tenemos que dar un pedaciño de nós. Exacto. A historia non guardalo para nós, espallalo. O sea, para que vas a guardar para ti un sentimento que teis aí, pois voto fora? Sí, claro que sí. Eu teño que agradecerte moitas cousas tamén, que cando presentei en Viana a exposición Mulleres me presentaras a mí, por eso cando me dixeron que tiña que venir aquí dije, pues, que teño que pagarlo. É que presentar a Mercedes, iso sí que é un honor. No, pero o honor es para mí presentarte a ti. Es que somos moi amigas. Sí, a verdad que sí, sobre todo por la cantidad de WhatsApp y la cantidad de conferencias de 400 horas que podemos falar de todo menos de lo que a lo mellor teníamos que falar. Que a mellor quedamos para algo, pois todo, pois de calquera cousa. Outro día estivemos falando, eu contándolle unha boda de un sobrinha en Miami. Digo, que coño iba a hacer ali? Nada. Pois entonces non fun. E ela entende perfectamente que non fora. Por supuesto. Eu buscaba eso tamén. Sí, non, buscaba tranquilizarme, que non é igual. Porque é importante as cousas que contamos así por detrás. Claro, conteiche a historia aquela do colexio. Si, contaste unha historia do colexio que me quedou grabada aquí. Esa non a contaste xose, porque todo non querrás contar, deixe para outro día. Non, esa botamos. Va, venga, bótala. Estábamos, é para que sempre houve bullying no colegio, e non só por parte dos rapaces ás rapazas ou das rapazas aos rapaces. O sea que estábamos no recreo xogando as rapazas ao corro e había que cantar unha cantiga que se cantaba. Estaba o profesor de música e a profesora que tiñamos de tutora en Escola Hogar. O profesor de música oíate cantar, entón chamábate, xa che decía se valías para ir ao coro ou se non valías. Entón tocoume a min cantar. E cando acabei, chamoume alí e dicelle a profesora, dice, que pena, esta niña non vale. E dicelle o profesor, por qué? Dice,
No, porque non habla bien. E dice, cántame a escala musical. E cantei a escala musical, e dixo, pois sí que va a ir ao coro. Eu non sei se me escolleu para darlle na fuciño á maestra que había dito aquela barbaridade, porque fíxome sentir tan pouca cousa. O sea, que todos os que sean maestros, que por favor que nunca fagan de menos a un rapaz, porque é a cousa que te deixa marcada para toda a vida. O sea que, bueno, que ao final fun ao coro e librábame de estudiar a Beethoven e todas esas historias, iba a cantar. É tremenda esta Nieves. A verdade é que sí, estou encantada. Eu máis, sí. Moi encantada de estar aquí contigo no teu día, que foi un día precioso. Sí, a verdade é que sí. E agora temos que ver un vídeo, polo visto, non? Non sei cando toca, como estamos? Agora. Bueno, primeiro que agradecer a María José, a Rosa, a Marián, a Lucía, a non sei se me olvido, bueno, a toda o Consello de Cultura galego, bueno, a todos, agradecer moitísimo, moitísimo este día. E o grandísimo honor para min estar sentada aquí neste momento e disfrutar, pois, dun día tan maravilloso. Moitísimas gracias.